Cambados forma parte da rede de vilas máxicas de España dende o ano 2019. Agora o municipio será o anfitrión do terceiro encontro de vilas máxicas, un evento que se vai celebrar esta fin de semana e no que están convocados representantes das máis de 130 localidades que forman parte desta iniciativa. Ao mesmo tempo, celebrarán aquí a súa Asamblea Anual de Socios. É para nós, para o noso municipio, unha honra que a Asociación Pueblos Mágicos de España optara por celebrar este terceiro encontro nacional e tamén a súa Asamblea Anual de Socios aquí na nosa localidade, pola oportunidade que nos brindan de dar a coñecer o noso municipio a través de todos os visitantes, de todos os representantes que van a acudir a Cambados ao longo desta fin de semana. O encontro arranca xa o venres, pero o sábado será a xornada principal con programación ao longo de todo o día. A mañá estará orientada a profesionais do turismo e hostalería e pola tarde 3 obradoiros, aproveitando ademais para facer balance cos asociados da acción levada a cabo no 2023. Todo baixo o lema Un futuro, accións vivas. Nosotros queremos construir ese futuro, queremos tener acciones vivas y dinámicas para poder dinamizar estas poblaciones y creemos que el mejor ejemplo es Cambados como pueblo mágico de España, de los principales que tenemos, por supuesto, y segundo es un ejemplo de hacer las cosas bien. O domingo malia mala previsión meteorolóxica vais a organizar unha ruta guiada polo conxunto patrimonial de Cambados. Unha pequena visita turística por Cambados, que todos os delegados e visitantes, autoridades que veñen de outras vilas, coñezan tamén a nosa vila e se leven un grato recordo para alá, e promocionemos indirectamente a noso municipio con todos os recursos que trataremos de amosarlles. Nesta fin de semana aproveitarase tamén para presentar esta guía onde se recollen as 17 rutas máxicas de España, dúas delas discorren tamén por Cambados. 17 rutas magníficas que van por todo el territorio nacional y Cambados tiene dos rutas. La primera ruta sería la ruta del vino, por supuesto, que termina aquí en Cambados. Fijaros, es una ruta muy amplia que va desde Borja hasta Cambados. Y luego también está la ruta, por supuesto, de Galicia Mágica, que coge esos 7 poblaciones que tenemos y por supuesto, está Cambados también. Ademais de Cambados, tamén forman parte desta rede Conbarro, así como o Vicedo de Portomarín, na provincia de Lugo, El Arouco, a Pobra de Tribes e Ribadavia, na de Ourense.